calidade, de Aeva, da terra do Viño, así que especialmente a todos os participantes de parte do director xeral de Merelles, que como ben sabedes é Valdeorrés, está fora de España, senón ele estaría aquí. Co cual, bueno, tamén me dá a oportunidade de vir aquí e encontrar amigos que, bueno, igual levo tantos anos de turismo que teño demasiada xente que coñezo e, bueno, é sempre, pois eso, sobre todo a Monse do Pazo de Castro, que sempre nos trata ben. Eu simplemente quero darvos as gracias a todos por participar, neste caso os que van a recibir esta distinción que Rosendo, antes estábamos falando, e o decía, que hai que explicar ben o importante que pode ser e a aposta que fai, neste caso, as administracións, non? Pero, bueno, eu creo que Rosendo explica moi ben, como tamén o da cooperación. A mí gusta moitas veces, coincido moitísimas veces con él, e gusta ben porque o explica ben, non? Pero xa, aquí, eu que non son de Valdeorras, digamos que a mí gusta venir, que non é a primeira vez, que a vir esta xornada de traballo, de esforzo, porque todos estades ocupados, quero dicir, isto non é vir a pasar o tempo, porque todos tedes cosas que facer. Gústame porque vexo que este xo destino, o que a comarca Valdeorras e de Trevinca, pois que tedes ese empuxe, esas ganas, esa unión de todos de querer facer algo e aproveitar esas oportunidades. E eu creo que nos últimos anos o impulso, o pulo, o desenvolvemento que se está producindo a todos os niveis na zona de Valdeorras e a todos os niveis relacionados co turismo é moi grande, non? Vemos que o viño, o turismo no lugar está funcionando, que o turismo de natureza en termos xerais, non? Porque podemos falar de englobar aí moitas actividades, está funcionando. Desde todo, eu o dito, non é por quedar ben, creedeme, creo que está facendo ben, que hai moito que traballar, que tedes esa ilusión.